dous vellos que tamén tiveron mocedade. Se coñeceron nun baile. Que logo se casaron por amor e que viviron amándose totalmente. Dous vellos, sempre xuntos e sempre calados, que viven escoitando o rechouchío dun xílgaro engallolado. Sen fillos e sen amistades. Soios. Antonte levaron yo viático o vello, e onte morreu. A compañeira dos seus días visteuno, afeitouno e púxolle as mans en cruz. Hoxe entraron 4 homes e sacaron a caixa longa onde vai o morto. A vella saiu a porta da casa e, coa voz amorosa dos días de mocedade, despideuse do seu compañeiro. Ei, camón, Eleuterio! Todos se riron e ninguén se decata de con que delor a bella namorada chamará pola morte nesta noite de inverno. Thank you.